charla era o tema dos recortes. O título era como nos afectan os recortes, non? Más ou menos. Sí? Bueno. Na miña perspectiva, o tema de como nos afectan os recortes é un tema que quedou moi atrás. Xa está absolutamente superado. Xa non é o problema como me afectan a mí os recortes, non é o problema como lle afecta ao profesorado os recortes, non é o problema como lle afecta aos PAS, non é o problema como lle afectan os estudiantes ou como lle afecta a propia universidade. Ese problema xa quedou atrás. Levamos con recortes desde o ano 2008, en 2007 empeza a crise. Se sucederon os recortes sobre unha universidade que estaba no límite. De aquelas estaba no límite. Nunca tuvo un financiamento extraordinario, despois dos recortes menos. Por tanto, o problema en este momento é como lle afecta isto á sociedade, como condiciona o modelo de sociedade e como condiciona o modelo de desenvolvemento. O problema xa non remata na universidade, está moi lonxe de rematar na universidade. O problema está na universidade e está na sociedade e está no mercado laboral e está no modelo de desenvolvemento e está nas oportunidades que os que vos estades formando en este momento vades a dispoñer ou non dispoñer cando encaredes o mercado laboral. Por tanto, o problema dos recortes non remata aquí, non é o problema dos estudiantes universitarios, non é o problema dos profesores universitarios, é un problema do conxunto da sociedade. É un problema de modelo de desenvolvemento. É un problema de onde nos queremos dirixir como sociedade. É un problema de si queremos ser non xa China. China ten un gasto de I+D monumental. Si queremos ser México ou queremos ser Finlandia. Esa é a elección e esa é a clave. Non é un problema dos profesores de ensino medio que non teñan os demais, non é un problema dos empregados da banca que non teñan os demais, non é un problema dos asalariados públicos que non teñan os demais, non é un problema dos empregados da hostelería ou de calquera outro sector. É unha cuestión de modelo de sociedade, de que sociedade queremos ser. E dentro de toda a sociedade moderna o ensino universitario ten un papel esencial, central. Por tanto, é especialmente relevante, pero non é o noso problema solo. É o problema do 99% da sociedade. Para ilustrar isto, quería presentar algunos datos. Estos están extraídos da enquisa de innovación da Unión Europea e foron empregados recentemente en unha mastertese. De feito, a mastertese se leo a semana pasada e a mí me gustaría que vos fixarades, non sei se o vedes ben, pero que vos fixarades no fondo, nas barras baixas. Quenes son as barras baixas? Este é un indicador de calidade dos recursos humanos. Italia, Portugal, España. ¿Sí? Finlandia, Francia, Suecia, Reino Unido. Barra alta. Segundo indicador de sistemas, desenvolvemento dos sistemas de investigación. Barra baixa. Italia, Portugal, España. Barras altas. Holanda, Suecia, Reino Unido, Francia, Finlandia, Francia. Apoio e financiamento á innovación, en concreto a innovación. Que países apoian a innovación? Barras altas: Finlandia, Francia, Holanda, Suecia, Reino Unido. Estos son indicadores. Barras baixas: Italia, Portugal, España. Si introducimos Irlanda, quedamos máis ou menos en a mesma historia. Investimento das empresas en innovación. Barras baixas, aquí podemos incluir a Holanda, pero como sempre, Italia, Portugal, España. Creo que estamos vendo innovación, recursos humanos, apoio á innovación. Entón, isto nos permite responder, por exemplo, unha pregunta. Temos en España, como consecuencia de este sobredimensionamento que din na Fundación FAES, e en outros así, este de tremendísimo sobredimensionamento do ensino universitario, un porcentaxe de ocupados no mercado laboral con un extraordinario nivel de cualificación. Extraordinario, o mismo que Italia, Portugal e España, a mitade que os demais.
Sí? Investimento das empresas. Quen ocupa un baixo... Que países amosan un baixo investimento en I+D nas empresas? Holanda en este caso, pero sobre todo España, Portugal, Irlanda, as economías intervidas. Mais, emprendemento, emprenditorialidade, creación de empresas. A creación de empresas é unhas formas de innovación, de entrada en novos segmentos da economía, de modernización, de transformación da estrutura económica, etc. etc. Que países teñen unos niveles de emprendemento? En que países se xeneran poucas empresas novas? En que países entran novas ideas, entran poucas ideas a través da creación de empresas? Italia, Portugal, España. Capital intelectual. Tanto isto se refire sobre todo a patentes e outras formas de propiedade intelectual. Que países teñen un nivel baixo? Pois Italia non tanto, Portugal e España por suposto. Que países teñen unha acumulación, un stock de propiedade intelectual máis elevada? Suecia, en este caso Holanda, Finlandia, países nórdicos fundamentalmente, en menor medida Reino Unido, pero os dous máis baixos, os dous niveles máis baixos, Portugal e España. Número de innovadores en esa economía. En Portugal é moi elevado. Logo habería que analizar no caso de Portugal a calidade de esa innovación. Que países teñen un nivel moi baixo? Fundamentalmente Reino Unido e España. Efectos económicos, impacto económico de todo isto. Quenes teñen o nivel máis baixo? Italia, Portugal, España. Este é o que nos referimos cando falamos de modelo de desenvolvemento. Este é o que nos referimos cando decimos que o problema vai moito máis alá da universidade. O problema é sobre todo despois da universidade. Que ven? Que mercado laboral? Estes días apareció na noticia na prensa, eu a leí onte concretamente, que o Colexio Español de Enfermería está preparando unha campaña para exportar fora a 13.000 enfermeiras e enfermeiros. Esa é a solución que temos. Esta é a consecuencia dese modelo de desenvolvemento. Si non conseguimos expandir os sectores que requiren máis cualificación, a solución é financiar os países avanzados. Cando nos exportamos man de obra cualificada, financiamos a países máis avanzados. Os nosos impostos pagamos unha universidade e esa universidade sirve para xenerar man de obra que xenera valor en outros países, non aquí. Entón, a través de eso, nos transferimos todos eses anos de gasto financiado vía impostos, que está incorporado en vos, o transferimos a outros países. É o mismo que regalarlle patentes. Mira, estuvemos aquí unos anos desenvolvendo unas patentes, os vamos a mandar 13.000. Esa é a elección que temos que tomar. Esas son as consecuencias do modelo. Dentro deso podemos formularnos un montón de preguntas sobre a universidade. Mellor resulta que en España, como decía, temos un nivel, estes son datos do ano 2002, e igual non cambiaron sustancialmente. Temos en España un porcentaxe de titulados universitarios especialmente alto. Pois non, mira, en Estados Unidos, unha das economías máis avanzadas do planeta é efectivamente moi alto. En Suecia é bastante alto. Nos países nórdicos é bastante alto. E en España, pois ocupa un nivel medio. Por tanto, non se pode decir que en España teñamos un excesivo número de licenciados, que absolutamente todo o mundo quera vir á universidade e que nas universidades españolas haxa un volumen que sexa desproporcionado para o tamaño da sociedade. Non é verdade. Decía o noso ministro de Educación, que sabedes que viña de unha empresa, viña de Demoscopia, que é unha empresa de facer enquisas electorais e cousas desas, estudios de mercado, e ademais era tertuliano, que parece ser que en este país son méritos suficientes para ser ministro. Ademais, ocurrente o tío, como se desprende das declaracións que suele facer. Decía, non é que en España, por exemplo, dixo en alguna ocasión, en España hai, ¿cuántas decía? 40 universidades, 40 e pico universidades
E en California, que é unha economía de tamaño similar a nosa, hai 9. 9 que? 9 que? En California hai 149. 149 universidades en California. Nós temos 47 ou 49. E se nós intentamos relativizar isto e decir, bueno, o mellor hai outra medida que é máis razonable para medir isto, decimos universidades por número de habitantes. En Estados Unidos, país liberal donde os asa, hai unha universidade por cada 90 e pico mil habitantes. No Reino Unido hai unha universidade por cada 200.000 habitantes. En España hai unha universidade por cada 500.000 habitantes. Por cada 500.000 habitantes. A pesar de que teñamos universidades en todos os pueblos, e tengamos en Coruña, e en Lugo, e en Pontevedra, e en todos lados temos universidades, unha por cada 500.000 habitantes. Por tanto, e podedes decir, bueno, mellor é que as universidades españolas son moi pequenas, e entón esa, pois non. As universidades españolas están por riba da media en número de estudiantes. O tamaño medio de unha universidade española é o de Santiago, aproximadamente 20.000 estudiantes. E resulta que esos son universidades grandes. Fai pouco estuvo aquí unha profesora da Universidade de Bergen, unha das mellores universidades europeas, Christine Gregersen, e viña a dar un curso sobre estudio por obxectivos. Maravilloso curso. Facían un traballo virguerísimo, traballando por obxectivos, traballando por proxectos, montando equipos na universidade con grupos de 6 estudiantes. Vos aquí tedes algún grupo de 6 estudiantes? O cosa que le parece, que unas interactivas teño 40 en alguna. As mellores universidades do mundo non son as máis grandes. As mellores universidades do mundo son universidades pequenas. Decía el ministro Wert, claro que non hai ni unha universidade española entre as 100 mellores universidades do mundo, correcto? E qual é o porcentaxe de financiamento desas 100 mellores universidades do mundo? É como o noso. É exactamente o mesmo porcentaxe de financiamento. Nos tempos vos do financiamento universitario, non sei onde teño ese, pero nos tempos vos, non teño aquí os datos totais, en España chegamos a 1,1% do PIB. Impresionante, isto era cando ya rompíamos la pana. Estábamos aquí, nadábamos en la ambulancia, que decía el outro, tal, sobraban os cartos 1,1% do PIB. A media da OCDE, que colle desde Corea a Finlandia, era do 1,5%. E aquí chegamos a 1,1%. En alguna época en Galicia foi do 0,7% do PIB. En alguna época no século XXI. Non me refiro a alguna época durante a autarquía, non. Me refiro a alguna época no século XXI, aquí foi do 0,7% do PIB. Logo, non podemos estar entre as mellores universidades porque non temos os medios para estar entre as mellores universidades. Non os temos ni siquiera en términos de personal de administración e servicios que podan levar toda a carga administrativa que significa a universidade en este momento. Ni siquiera a ese nivel. Non existen os medios, moito menos existen os medios para facer ese tipo de educación que permita que vos traballedes cas ideas. Non existe outra posibilidade de facer as cousas nas universidades en españolas que non sea algo parecido ás clases maxistrais, algo en que un profesor chegue e conte as cousas máis ou menos ben. Pero entre contar as cousas máis ou menos ben e que vos traballedes con elas, que vos traballedes cas ideas, que vos manipuledes as ideas, que vos intentedes construir coñecemento por vos mesmos con esas ideas, que vos intentedes utilizalas como ferramentas para interpretar a realidade, que vos aproximedes a esa realidade, que vos aproximedes por vos mesmos as propiedades de esas ferramentas, de eses conceptos, de eses modelos ou do que sexa, existe unha sustancial diferencia.
pero iso non se pode facer en grupos interactivos de 40. E iso non se pode facer con outro, non se pode facer con un sistema de financiamento como actual. O sistema de financiamento, fixadeos, por seguir con estes datos, abundando na idea de si existen demasiadas universidades ou demasiados estudiantes universitarios en España. Pois este é o porcentaxe de poboación matriculada na universidade entre 20 e 29 anos en Finlandia, en Suecia, en Islandia, Dinamarca, Bélxica, países nórdicos, mesmo no Reino Unido. E España está aquí, xusto na media. Donde hai menos países, menos estudiantes matriculados, donde o mercado laboral cualificado é menor, en donde hai menos? Pois debe haber menos en Portugal, en Hungría, no caso de Suiza, en algúns países avanzados tamén, pero non estamos en unha situación especialmente sobredimensionada. É curioso que nos grupos de menor edade a diferencia de Estados Unidos se reduce, e a do Reino Unido se reduce significativamente tamén a vantaxe. Consecuencia probablemente dos modelos neoliberais que fan máis difícil o acceso. O ministro Wert, por exemplo, estes días, fai un mes ou así, estaba reunido cos representantes das universidades privadas chilenas, porque parece ser que está fascinado co modelo de financiamento da universidade chilena. Realmente é estupendo. Sabes que no financiamento universitario hai 3 fontes de financiamento, non hai máis. E o paga unha ou pagan as outras. E as fontes de financiamento son esencialmente o Estado. En España o Estado cubre aproximadamente o 80% do coste universitario, que a Fundación faz, como decía, lle parece unha cousa horrible e dice que é moi ineficiente e que eso provoca que, en esencia, se xades unos vagos que estades aquí por anos e anos e tal, porque isto é tan barato e estades tan contentos aquí e tal, que non vos damos botado para casa. E entón dicen que hai que incrementar eso en aras da eficiencia. Se non paga o Estado, ou cubre un maior coste da universidade as empresas ou cubren as familias, non hai máis. De momento, na medida en que as empresas non son capaces de aportar máis por a vía do I+D, o cubren as familias, é dicir, as vosas familias. Claro, aquí a cousa está empeorando. E con estes cambios no réximen de matrícula, segunda, terceira matrícula, etc., o coste incrementa. Pero se o comparamos cas universidades chilenas que tanto fascinan al ministro, a cousa é horrible. Un estudiante de doutorado meu, para poder estudiar na chileno, para poder estudiar a universidade, o pai pide un crédito que todavía vai estar pagando varios anos, e el xa ten 30 e pico. Para poder ir á universidade se piden créditos como os que aquí se piden para pagar un piso. Desde logo é moi eficiente o sistema. Non sei se nos queremos ser tamén como a economía chilena. Non sei se ese é o modelo que realmente a nos interesa, pero ese é o que propoñen sistemas de créditos para que a xente o financie. Sin duda eficiente pero di bastante pouco da igualdade de oportunidades. Quere dicir que se tú tes un nivel de renta moi elevado, tú tes marxen de error. Sí ou non? Un ano te saliu mal, polo que fora. Bueno, non pasa nada, podes permitirte, a túa renta non se va a sentir, non vas a sentir un sacrificio. Pero se tú tes unha renta máis ou menos media, máis ou menos xusta e te poñen esa penalización, o teu marxen de error se reduce. O vas a cañón ou vas pa casa. Logo quere dicir que a igualdade de oportunidades na sociedade se resinte de modo sustancial. Os que teñen menos renta non poden cometer errores. E iso pode significar que xente que en realidad podía estar cualificada, que personas que en realidade podían ter talento que aportar á sociedade, non o van a aproveitar porque non tuveron unha segunda oportunidade. A idea de desenvolvemento son esas oportunidades. A idea de desenvolvemento é a capacidade de inclusión.
Un dos sistemas que normalmente se comparan co sistema educativo español é o finlandés. En Finlandia non gastan moito máis que aquí en educación. O que si teñen é un sistema distinto, moito máis inclusivo, e isto é unha idea fundamental. En un grupo, por exemplo, de instituto en Holanda, a responsabilidade de que un alumno teña éxito é colectiva. Se alguén se queda atrás, todo o grupo debe apoialo para que consiga igualar os demais. E isto significa unas tasas de éxito moitísimo máis elevadas. Pero volvemos ao mesmo punto. Se estamos na universidade e na aula interactiva temos 40 e no grupo expositivo temos 130, podemos traballar con esos criterios. Con eses criterios prácticos, con eses criterios de inclusividade, con eses criterios de intentar apoiar os alumnos. Cando chegamos á etapa de máster tesis, rematamos un máster e chegamos á etapa de máster tesis, moitas veces tan importante na labor do profesor é o traballo académico como o traballo de apoiar, estimular e a veces darlle unha palmada a alguén para que siga para adiante en este proceso. Pero se temos todos os alumnos, que posibilidade hai de darlle a palmada? Que posibilidade hai de escoitalo alguna vez para poder estimulalo a facer ese traballo? Que probabilidade hai de intentar poñerse no seu lugar e comprender o que quere facer ou por que dificultades ten ou todo isto? Que posibilidade hai? Non hai. O que non aguanta o tirón é como el lute, que a mí nos revienta. Desde logo é eficiente, non vos caiba a dúda, pero inclusivo non é. Que consecuencias vai a ter todo isto? En breve vamos a cometer unha nova reforma dos plans de estudio. E vamos a ir a un sistema de 3+2. 3 anos de grau, 3 anos de máster, donde antes había 5 anos de carreira con unas tasas bastante relativamente moderadas, ahora temos 3 anos de tasas moderadas e un máster casi indispensable de tasas menos moderadas. Quanto pagades de matrícula de media? Como anda ahora a cousa? 1.400 o máster. 1.400 o máster. Ese ainda é barato, no máster fixadevos que estamos falando como mínimo do doble, pero nos másters públicos nos poñemos facilmente en 2.000, incluso 3.000 euros. Máster público. Logo a diferencia entre grau e máster tamén ten unha importancia sustancial en términos de inclusión. O acceso aos másters é moito máis caro. O marxen de error moito máis reducido. Entonces, por esta vía dos posgrados e máster, estamos encarecendo o ensino público. Te reduzo a parte de grau, amplío a de máster e cobro moito máis e me financio en maior porcentaxe en base ás familias. Moito máis eficiente. Pero hai máis xente que se queda no camiño, haberá máis xente que non consiga completar todos estes anos de formación. En estes anos de crise cada vez máis aparecen estudiantes en os que suspender unha asignatura significa que se van para casa ou que teñen dificultades para pagar ou cosas deste tipo. Xente que non tiña máis talento ni menos que os de outras xeracións anteriores. Por tanto, estas son as consecuencias da crise. É minar a igualdade de oportunidades, é minar, por exemplo, a capacidade ou minar a posibilidade de erro. Ben, en todo este sistema funcionan algunos mecanismos que son moi paveros e que é interesante comprender. Hai un mecanismo que funciona moi ben que é o da culpa. Si isto fracasa, a culpa é vosa. O Estado non ten culpa de nada. E un exemplo paradigmático desta idea que logo se foi estendendo foi a fallida Constitución Europea. E na fallida Constitución Europea había unha afirmación que a min particularmente me resultou suficiente para estar en contra por a filosofía que implicaba, que era que decía que os cidadáns europeos terán dereito a buscar traballo. Hombre, a mí me parece un gran logro social ter dereito a buscar traballo, un avance impresionante.
la cosa parece inocua, terán dereito a buscar traballo, normal, solo faltaría non ter dereito a buscar traballo. Esta cousa inocua significa un cambio de 180 grados en quen ten dereito, en que responsabilidade ten cada un. Non di, como di a Constitución española, os cidadáns españois terán dereito a un traballo. Non di eso. Di terán dereito a buscalo, logo, se non atopan é culpa deles. A responsabilidade de que existan oportunidades laborais non é do Estado, non é da Unión Europea, non é de ninguna administración, é dos traballadores que se buscarán a vida e terán éxito ou non. O Estado non ten que xerar unhas condicións máis favorables para buscar emprego. Non, os traballadores que se busquen a vida. E, efectivamente, cada un de nós temos unha responsabilidade en isto, pero esta responsabilidade non é allea ao contexto colectivo. Moita xente pode volverse chino buscando emprego en España e acabar traballando no Reino Unido. E isto se generaliza a todos os niveis. Se os estudiantes non sacades a carreira, a culpa é vosa porque tedes moitísimas oportunidades. Hai becas, moitísimas becas. No ano 2008 estábamos con que casi o 18% dos estudiantes tiña a beca. E entón aquí estábamos na cresta de la ola, como vedes. Desde aquelas todos os anos se reduciu o orzamento para becas. 18% no millor dos casos de todos os estudiantes no ensino superior. Quere dicir que as becas se conceden fundamentalmente por criterios de renta. Solo o 18% da poboación ten dificultade para financiar o ensino universitario. Paréceme bastante sorprendente, pero como temos bolsas, como temos outros sistemas, se vos non tedes éxito, o rector tamén empregou este criterio, por que eliminar todas estas convocatorias? Porque en realidade xa tedes clases prácticas, xa tedes interactivas, xa teredes máis atención, por tanto, se non conseguides pasar, é responsabilidade vosa. A idea da culpa. Colocamos a culpa no outro e reducimos o noso papel. E este é un mecanismo potentísimo para legitimar todo este tipo de medidas. Ben, por tanto, que máis cousas poden pasar? Un dos elementos claves por entrar en algunhas cuestións prácticas é como se va resolvendo este problema. Cando se fai a reforma de Bolonia, máis cartos non había. E se decidiu que íbamos a dar máis clase e facer grupos máis reducidos a coste cero, que é unha cousa que solo despois de Jesucristo solo facemos en España, ¿no? Milagro de los panes y los peces, Jesucristo e nosotros. No resto do mundo non dominan estas tecnoloxías tan avanzadas. Entón, xa a cousa iba collida por pelos, pero agora, ademais, con menos profesorado, no meu departamento, entre xubilacións e despedidos, en estes anos van 9. As xubilacións non se cubren, quere dicir que hai que afrontar todo este proceso con menos recursos. E o que decidiron era que se va a aumentar as horas de docencia anuales. Hasta 300 horas de docencia anuais. 300 horas de docencia anual non se dá en ninguna universidade del mundo civilizado, porque eso significa que o que dedicas a dar a docencia non o podes dedicar a investigar. Se non o podes dedicar a investigar, nunca vas a estar entre esas 100 millores universidades do mundo. Nunca vas a poder estar actualizándote e traballando na fronteira do coñecemento. Nunca poderás estar formando millores doctores que xeneren ideas e innovación para as empresas e para a sociedade. Nunca poderás ter os millores doctorados. E entonces entras un declive. Como isto é complicado, empezaron a establecer novos mecanismos. Dixeron, bueno, se non tedes capacidade para dar as clases, renunciade aos másters. Pero os másters son a etapa previa que permite formar máis cualificadamente os traballadores e captar doctorados para as universidades. Se non hai universidades, non hai innovación, non hai doctores, se non hai doctores e creación de coñecemento novo, non hai innovación. Por tanto, nos levan sempre o problema de estrangulamento da capacidade de innovación. E así o que pode pasar é que acabamos tendo un sistema de universidades que sea do seguinte tipo. Teremos unha serie de universidades para a reproducción das élites dominantes. Universidade de Navarra.
Allí nos aseguramos que el niño saca arquitectura, derecho y lo que haga falta, y que pode ocupar un posto predominante. O fillo de Esperanza Aguirre, que es un chaval que tiene unos méritos incuestionables, imagínate, el padre esconde, ahora resulta que con 26 anos é asesor do Ministerio de Industria, o mismo que acaba de nomear a Esperanza Aguirre conselleira de Tour España. Hai que ver os listos que son en algunas familias. Es unha cosa la genética, que salen moito máis listos que os demais. Entón hai universidades que xogan ese papel, te dan el título necesario que te habilita para ocupar ese papel que te corresponde como clase designada por Dios. Entonces temos algunhas universidades que están en este esquema. Tenemos algunhas universidades que serán universidades innovadoras ou emprendedoras, algunhas que consigan un especial desempeño no ámbito da I+D que se podan financiar no ámbito da I+D, na relación coas empresas, asistencias técnicas, etc. etc. E teremos un paquete de universidades asistencialistas que servirán para ter contentas as clases medias e crear a apariencia que seguimos tendo un sistema no que existe igualdade de oportunidades. Si esto no se cambia, se sucederá de este modo. Que facer en estas condicións? Pois hai bastantes cousas que facer. A primeira delas é tomar un punto de vista. Este é o precio de entenderse da política. É ser gobernados por os peores dos homes. Entón, o primeiro que necesitamos é un punto de vista crítico, non necesariamente a favor ou en contra de nada, non necesariamente en contra de todo ou a favor de todo, pero un punto de vista crítico, unha idea de xusticia, unha idea da sociedade, unha idea do mundo que queremos, unha idea de como deben ser as cousas. Unha idea argumentada, unha idea formulada, un vehículo que nos permita ser exixente sobre o que nos ofrece a política e o que nos ofrece a sociedade. Unha toma de postura consciente, en definitiva. Se non facemos isto, se a sociedade non é un contrapoder sobre os políticos, actuarán en interés propio do partido, que é exactamente lo mismo. En términos agregados, non cambia sustancialmente. Os partidos intentan reproducirse a sí mesmos. E se non existen incentivos en contrario, a maior parte dos políticos pensarán no seu propio interés, que sea electoral ou de outro tipo. É igual, non o interés xeral. O interés xeral ten que defendelo unha cidadanía mobilizada. Por tanto, isto é o que podemos facer. Dentro desas movilizacións, xa meténdome en un terreo que me corresponde en un nivel bastante reducido, eu creo que nos próximos anos ou meses incluso vamos a ter inflación de movilizacións convencionais. Eu creo que as manifestacións están absolutamente descontadas. É importante determinado nivel de movilización. En Portugal acaban de revertir unha reducción dos salarios, bastante simpática, por certo, unha reducción dos salarios para o conxunto dos asalariados. A idea do goberno de Pasos Coello era: vou a reducir as aportacións empresariais e vou a incrementar no mesmo porcentaxe as dos traballadores, co cal baixa o salario de todos os traballadores. E a través das movilizacións conseguiron revertir esta medida. Pero creo que vai ser moi importante desenvolver outro tipo de medidas. E desde o punto de vista da universidade, ese tipo de medidas que demostran o papel social da universidade, o papel que é transferir coñecemento, o papel que é xenerar coñecemento, o papel que é aprender. Demostrar que a universidade é un servicio útil para os que están dentro e para os que están fora. Buscar medidas que valoricen, que poden ser reivindicativas tamén, pero que valoricen as capacidades que temos na universidade. Buscar novas fórmulas de revertir para fora, buscar novas fórmulas de estar en contacto co resto da sociedade. Incluso fórmulas que podan perdurar despois. Eu particularmente prefiro dar clases se fai falta toda a noite que o noso único recurso sexa manifestarnos.
buscar novas fórmulas de aprender, que é o que viñemos a facer aquí. Non viñemos aquí a estar, viñemos aquí sobre todo a aprender. E que eso signifique que todo este proceso, incluso en manifestacións, sexa unha nova forma de aprendizaxe, de como participar na sociedade ou como desenvolver tarefas que as ferramentas de economistas ou de graduados en empresariais. Ben, por tanto, como decía, é un problema colectivo. Como falaba ao principio, non quería estenderme na parte de monólogo e prefería estenderme na parte de coloquio. Creo que todos os efectos esenciais, tanto pola vía da creación de coñecemento en términos de I+D, como pola vía da formación e, sobre todo, a igualdade de oportunidades están indicados. Se vos fixerades un árbol genealóxico, eu o fixen cando apareceron estes recortes e pensei de onde viña. E eu veño das montañas, como a maior parte dos que integramos a sociedade galega. A sociedade galega, no ano 50, a mitade da poboación estaba ocupada na agricultura. No ano 50, a mitade da poboación estaba ocupada na agricultura. Esta transformación brutal non tería sido posible sin un sistema de educación pública. Nunca teríamos conseguido as tasas de integración que conseguimos sin un sistema de educación pública. Os meus avós vivían nas montañas que estaban alrededor de Monforte. E os meus avós baixaron literalmente das montañas ao val e se instalaron en Monforte. E eu fui o primeiro da miña familia que cheguei á universidade. O primeiro da miña familia que pasei pola universidade. E o meu caso non ten nada de especial. Centos e miles de familias da miña xeración foron os primeiros que chegaron á universidade de modo masivo. Esa universidade dos anos 80, dos anos 90, que creceu de modo exponencial, nunca tería crecido así sin o apoio público. Nunca teríamos conseguido esas tasas de igualdade sin o apoio do sector público. Esa transformación da sociedade que fomos se consigue con esas ferramentas, a educación pública e con outras. E isto é o que está en xogo. Bueno, se vos parece, falamos. Presidente de Chantada. Que a inversión en educación non é a falacia que se dice moitas veces que é unha inversión a largo plazo. Ao contrario, que aos 2-3 anos de que unha persona pasa pola universidade, esa inversión xa está recuperada. O Estado, nese aspecto, o que en termos de productividade xa recupera esa parte. O que sigue sendo un pouco chocante é dicir pese a todo, pese a un uniforme dun banco, un uniforme en teoría independente ou por lo menos interesado, non? Seguimos nesta tónica, non? Nesta línea, iso que realmente é dicir non sei como decirlo. Por que non tomamos outro tipo de decisións? Claro. Porque en España nunca tuvemos un goberno racional. E aquí non se recorta o que é necesario, sino o que é recortable, simplemente. Onde podes recortar? Fixadevos, unha vez, ahora en Portugal están levando a cabo unha iniciativa interesantísima que é o Congreso das Alternativas. Debedes buscalo, hai cousas moi interesantes aí. E me decía un colega portugués que é un dos organizadores que el tiña unha gran fe en España. E eu lle decía que entonces estaba preocupado. Sobre todo tiña unha gran fe na capacidade de movilización de España porque existe unha tradición de movilización moito maior que en Portugal. E eu decía que lembraba unha ocasión cando se estableceu o Parque Natural das Fragas do Eume e os fragueiros se manifestaron. E, claro, tiveron a ocurrencia de como pilla cerca ir a manifestarse a Miño
a Perves, concretamente, onde veraneaba Fraga. E eles deron unha tunda do copón. Unha cosa é manifestarte e outra cosa é seguir a tocar as narices a Fraga. Levaron unha tunda impresionante e entonces o portavoz dos fragueiros estaba absolutamente desconsolado na televisión clamando ao CEO que por que lles daban esa tunda que eles non eran estudiantes. Os estudiantes les pode dar unha tunda tranquilamente, non pasa nada, para eso estades. E isto era moi ilustrativo de varias cousas. Una, de como en España tendemos a creer que o noso problema é só o noso problema. Os estudiantes son unos vagos, están de marcha por aí, botellón a todas horas, etc., etc., son outra xente, os do naval son outra xente e os outros son outra xente, non temos unha noción de que o problema é colectivo. Por iso eu insistía en esta cuestión tanto ao principio, é un problema colectivo. E, en segundo lugar, estaba... Fuxemos santo ceo.